Boas noites. O caso Autocentrum encamiñase cara a súa recta final. A Fiscalía pide 9 anos de cárcere para Eloi Castro dentro desta causa. Este empresario lucense conta cun amplo historial xudicial e tamén policial. Está, entre outras causas, acusado por John Deere por usurpación de marca. O caso Autocentrum chega ao seu fin. Eloi Castro é o protagonista desta causa e tamén se atopa detrás de diferentes investigacións por estafas do máis variopintas. Este caso, comezado hai 9 anos, encara a súa recta final despois de que a audiencia permitira o seu desbloqueo tras case 2 anos de parálise. Segundo publica hoxe El Progreso, polo caso Autocentrum, a Fiscalía pide 9 anos de cárcere para Eloi Castro, que tamén está acusado de usurpación de marca pola multinacional John Deere. No caso de Autocentrum, a Fiscalía considera a Castro culpable dun delito continuado de estafa e doutro delito continuado de falsidade en documento mercantil. Máis de 30 persoas foron as vítimas dos fraudes de Eloi Castro como xerente deste negocio de compra-venta de vehículos. Dentro desta causa, intervíronse 2 ordenadores que, segundo todas as informacións, están desaparecidos. Isto levou ao letrado de Castro a alegar contra o peche da instrucción, pero a audiencia entende que o contido das máquinas non afecta as probas que existen, polo que a análise das mesmas sería irrelevante. A audiencia tamén ve superfluas e irrelevantes o resto de alegacións encamiñadas tamén a impedir o peche da instrucción. Así, puidose desbloquear esta causa e darlle traslado ás partes do escrito de acusación. Nel, a Fiscalía pide a apertura de xuízo oral e 9 anos de cárcere para o coñecido estafador lucense, que xa conta tamén con varias sentencias firmes por outros feitos semellantes. No caso Autocentrum, investigáronse 32 operacións de ventas de coches feitas co ánimo de obter un beneficio económico inxusto a costa dos clientes e cometendo todo tipo de estafas posibles, segundo o Ministerio Público. Son as 30 operacións investigadas, Eloi Castro obtivo uns beneficios de centos de milleiros de euros. Por iso, ademais da pena de cárcere, o fiscal pídelle unha elevada cantidade en indemnizacións. Eloi Castro conta cun amplo historial policial con máis de 20 denuncias activas por toda España e numerosas condeas firmes por feitos deste tipo. Máis datos sobre o escalofriante suceso ocorrido xoves na Nacional 640, protagonizado por 2 membros da mesma familia, pai e fillo, veciños do Sagrado Corazón. Segundo xa lles avanzamos, na tarde noite do pasado xoves, un home de 31 anos agrediu brutalmente a seu pai de 60 cando circulaban pola Nacional 640. Detiveron o coche no Arcén e o rapaz golpeou unha e outra vez na faciana a seu pai cunha pedra ata desfiguralo e dalo por morto. Xusto no momento da brutal agresión chegaron ao lugar 2 rapaces, un deles da Pastoriza, que confundiron o vehículo con outro que pedira a axuda dun guindastre. Un destes rapaces foi o que mediou para que o agresor deixara de golpear a seu pai. As testemunhas definiron o ataque como brutal. De feito, pensaban que a vítima perdera a vida durante o mesmo. Un dos rapaces cree que se non chegan ao lugar nese momento, o agresor asasinaría a seu pai, que entrou no ULA coa cara desfigurada e pronóstico grave. En clave municipal, hoxe os populares acusaron ao goberno local de facer unha cacería cos veciños coa regularización do suministro da auga. O vicevoceiro popular, Antonio Meijide, sinalou que nalgúns casos o Concello chegou a facturarlle a algún veciño recibos que rozaron os 8.000 euros. Todo relacionado ca auga, co ciclo da auga e, en definitiva, co suministro da auga na nosa cidade está xerando unha serie de problemas constantes no noso concello e o resultado, ademais, é unha verdadeira cacería que detectamos que afecta ata a 69 lucenses na regularización dos recibos dos últimos 4 anos. 69 lucenses que, ademais, moitos deles non é que non quixeran pagarse, que non poden pagar, non poden dar de alto servizo, ben sexa porque non teñen licencia de primeira ocupación, ben sexa porque o Concello de
Lugo non tramitou efectivamente ou non recibiu os terreros onde teñen eles as súas casas, pero o certo é que son veciños que a maioría deles non poden dar de alta a auga das súas vivendas e, por tanto, regularízanllas 4 anos despois cuns costes, pois a verdade é que en algún deles chega a case 7.000 euros de golpe. 7.000 euros que é unha cifra, pois, como poden observar, unha cifra moi amplia, unha cifra moi alta para poder pagar dunha soa vez e, ademais, sen ningún tipo de aviso previo, sen ningún tipo de xustificación. E, ademais, esos 7.000 euros veñen calculados de un xeito, pois, cando menos cuestionable, dado que non se fai un consumo medio ou non se calcula a media do consumo en cada trimestre, senón que se colle todo o que había consumido para atrás sin preocuparse se ese consumo era dos últimos 4 anos ou viña dende moito máis atrás. Por tanto, o que non encontramos non podemos aceptar son incoherencias como que, por exemplo, entre un recibo e o seguinte haxa unha diferencia de ata 60 veces de un trimestre a outro. Eso parece a todas luces incomprensible. E por outro lado, parece tamén incomprensible que entre un mes e outro se aplique un precio que multiplica ata por 10 o precio do metro cúbico por agua, e iso é porque a cantidade que se colle para esa tarificación é a máis alta, é o prezo máis alto dentro da ordenanza, e ese prezo máis alto cóllese porque o sistema de cálculo que aplica o Concello de Lugo creemos que está mal empregado. O sindicato Uso convocou esta mañá unha manifestación diante do edificio administrativo da Xunta de Galicia para protestar contra a contratación pública de empresas de seguridade privada que incumpren cos convenios colectivos. Nosotros venimos exigiendo desde hace tiempo a las administraciones públicas una contratación pública responsable. O sea, los concursos públicos se han convertido en auténticas subastas con el solo criterio del precio. Se lo adjudican solo a la empresa que más mejores ofertas hace. Eso somete a los trabajadores a unos salarios auténticamente de miseria y nosotros queremos protestar para que las administraciones públicas adjudiquen los concursos públicos, o sea, el dinero de todos los españoles, en este caso de todos los gallegos, sirva para que los trabajadores gallegos trabajen con unas condiciones de trabajo dignas. Nos parece vergonzoso que empresas que no paguen a los trabajadores, que presuntamente no pagan a la Seguridad Social, a la Hacienda Pública y que tampoco cumplen con lo que firman en los propios contratos, sean las adjudicatarias de los servicios públicos. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva, así que non se a perdan. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O Club Deportivo Lugo acadou unha importante victoria fronte ao Numancia. Queda agora a un só punto de certificar a permanencia matemática. Porque nos tocaba ganar. Desde hace semanas estábamos buscándolo, por unas cosas o por otras no éramos capaces de encontrar esa victoria. Cada vez parecía que era más difícil, ¿no? Si no era una cosa, era otra. Y se nos estaba haciendo una montaña muy larga ya. Estábamos un poco fatigados de luchar y nunca encontrar prácticamente premio, ¿no? Haciendo las mismas cosas que en la primera vuelta, pues en la primera vuelta éramos capaces de vencer con mucha más facilidad que ahora. Es normal, la competición se pone más dura para todos. Las segundas vueltas no son en línea recta, vienen las curvas y bueno, necesitaban los chavales una victoria. Igual que la semana pasada hemos tenido, yo creo que ocasiones para no sufrir tanto, ¿no? El portero local ha estado muy brillante y nos hemos encontrado con él y con el palo alguna vez.
Y bueno, yo creo que por momentos hemos estado bien, otros no tan bien. Villalibre nos ha hecho daño por momentos, es muy fuerte, nos ha generado faltas y nos ha generado pues incertidumbres. Y evidentemente venir aquí a campo del Numancia, sabemos que tenemos que sufrir, no va a ser un partido plano y llano para nosotros, ¿no? El rival tiene sus fortalezas, tiene sus individualidades y evidentemente en un momento también lo hemos pasado mal. Bueno, yo creo que en la primera parte hemos estado mejor nosotros y la segunda parte ha sido un poco más igualada. Hemos ido teniendo alguna ocasión, pero yo creo que me ha gustado más nuestra primera parte que la segunda, ¿no? Paradojas del destino, hemos encontrado el gol en la segunda parte, en una estrategia, al primer palo y hemos encontrado a José allí para que la empujase, ¿no? As cousas non pintan tan ben para o Breogán, que xa está máis fora que dentro dos play-off. Perdeu os 2 primeiros partidos fronte ao Burgos, o último na prórroga, e agora só lles vale gañar 3 partidos consecutivos. Os 2 primeiros serían a domicilio, o cal nun principio semella unha meta moi complicada para os celestes. No último partido, o do domingo, o Breogán chegou a remontar unha desventaxa de 19 puntos, pero aínda así caeu derrotado. O adestrador do Breogán, Nacho Lezcano, fixo unha valoración do equipo. Definiu como un desastre o primeiro cuarto dos lucenses. No segundo dixo que arrastraran a situación do anterior e que os seus reaccionaron cando comezou a segunda metade, chegando a forzar unha prórroga ante un rival como o Burgos. Isto foi todo por hoxe, pero poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite de Ica mañá. Gran Muralla, unha das 7 maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.